Ola a todas e todos. O Día do Pai xa está aquí, o Día dos Josés, o Día das Josefas, e dende o restaurante Carabela da República Independente de Pontecesures queremos felicitarvos a todos. Pero como ides a celebrar? Como sempre? Ides joder 100 euros no Corte Inglés nun perfume de Hugo Boss e ides ayudar así? Sen máis. Non che nego que cheirar vai a cheirar ben, pero comer non vai a comer un carallo, Ademais, esas cousas non se fan así, mijiña. Estas cousas hai que facelas ao grande, hai que darlle unha enchenta no Carabela. E díjoche que por experiencia propia, os Josés non somos tanto de perfumes nin caralladas desas, Somos máis detalladas. Atende, escoita. Para celebrar esta data, teremos un menú especial Día do Pai dende o mércores ata o domingo. 3 mariscos, pescado ou carne a elegir, todo incluído, 30 euros persoa. E se non, pois a tiro fijo, mariscada ca súa parte fría e quente, e se non, o domingo un cocidiño. E xa sabedes, comamos como a galegos.